Se ven o número de familias que recibirán axudas de Cáritas de Noia neste Nadal descendeu, si se notou unha maior precariedade na súa situación. En este Nadal aproximadamente vamos a atender a unhas 104 familias que suman un total de 248 persoas, das cales 54 son nenos, e a este colectivo vamos a encamiñar unha parte importante da campaña. Con relación á campaña do ano 2017, as familias baixaron un 14,5%, pero temos que dicir en contra que a situación é moito máis precaria e manifestar con claridade e rotundidade que a pobreza estáse cronificando. Ademais de doazóns económicas e de alimentos por parte de empresas, asociacións e particulares, este ano a entidade recibiu unha importante axuda a través da obra social de CaixaBank. A campaña consiste, como en anos anteriores, na doación de alimentos que recolleremos en todos os colexios e institutos de Noia, que veñen colaborando con nós desde fai moitos anos dun xeito excepcional, a campaña tamén de doazóns económicas e de alimentos por parte de empresas, clubs deportivos particulares, etc. E este ano temos, ademais, contamos cunha xenerosa aportación da entidade financiera CaixaBank, que a través da súa obra social nos donou unha cantidade de 3.000 euros que será destinada integramente a alimentos. Os interesados en participar na campaña poden doar todo tipo de alimentos, ademais dos produtos típicos de Nadal, o máis necesario para estas familias é leite e aceite.